Os galegos non queremos crispación, non queremos radicalismos e non queremos violencia. E por iso, dende o Partido Popular de Galicia, vémonos na obriga de denunciar unha vez máis un ataque contra a convivencia democrática, contra a tranquilidade e a serenidade da Galicia que temos, da Galicia que nos representa. Isto non é democracia, non podemos consentir e temos que condenar rotundamente estes actos vandálicos que efectivamente se arroga un grupo radical independentista vasco, non? Parece ser. Bueno, nos o que exiximos aos grupos de oposición, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista é que fagan unha condena rotunda destes actos vandálicos contra a figura do presidente Fraga, que foi presidente de Galicia durante máis de 15 anos e, por tanto, é unha figura institucional na nosa comunidade, é un dos pais da Constitución e, por tanto, representa un valor importante na democracia. Se os partidos do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista non condenan rotundamente estes actos vandálicos, estánse a converter en cómplices dos mesmos.